Bos días, damos comezo a sesión ordinaria do mes de agosto. Abrimos a orden do día co primeiro punto, que é a aprobación da ata da sesión anterior do 30 de xullo. Alguna alegación? Non hai? Procedemos a súa votación. Votos en contra, abstencións, a favor. Aprobámola por unanimidade. O segundo é a aprobación do inventario de camiños municipais e o trámite de audiencia. Si a proposta foi dictaminada na Comisión Informativa de modo favorable pola unanimidade dos membros da Comisión. Alguna intervención? Non hai? Ninguna? Aprobámoslo entonces, votos a favor por unanimidade. O terceiro punto, ordenanzas xerais sobre aplazamento e fraccionamento das débedas ante o Concello de Mos. A proposta foi dictaminada favorablemente con a maioría dos votos a favor dos membros do Grupo Popular, Grupo Socialista, BNG e os membros dos grupos concelleiros con aspectos, igualmente do Grupo de Ganados. Intervencións? Sí, o noso grupo, non deixa de outra maneira, vai a votar a favor, por tanto, entendemos que é necesario, de feito, debería ser necesario con moita antelación, pois facer esta ordenanza, elaborar esta ordenanza, onde se permita a veciñanza, sobre todo con problemas económicos, poder aplazar ou retrasar o que son o pago dos tributos municipales. De feito, sei que se viña facendo, os servicios se viña facendo, pero non contamos con a ordenanza, e incluso podíamos entrar en contradicción coa normativa que contaba a Diputación de Pontevedra. Por ese motivo, pois, vamos a votar a favor, todo sea polo ben dos veciños que poida chegar a fin de mes con máis saúde. Alguna intervención máis? Como xa manifestamos na comisión, vamos a votar a favor, xa que todo que sea mellorar. Gracias. Se non hai máis intervencións, procedemos á votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos entón a rogas e preguntas. Miguel? Sí, vamos a ver. En primeiro lugar, era por a cuestión de unha parola que, por lo menos, non sei se está arranxada, pero o mércoles pasado, creo que non, na carrera no vial de Puseiros a Peinador, un pouco máis dentro do CDL, hai unha parola que algúncamente deu romper, está tirada ao medio da beira rúa. Un pouquinho máis dentro do CDL. En todo caso, sobre que está a Diputación de Pontevedra, porque cuento que é competente. No, quizás vamos a quitarnos, quizás. Pensé que iba a estar necesario. Se quedas. Sí, imagino que ya te da marcha atrás, o sí que a tu parte. Desconectamos a corriente. Foi tamén que ya nos tomou a roda, non se superaba. Pero non se sabe se foi, porque tenía que ir el gobierno. Vale. Outro rogo en relación aos sobrecostes nas compras que está asumindo o Concello. O que pedimos é que se reduza o gasto corrente, sobre todo naqueles gastos que son improductivos, e tendo en conta as necesidades económicas do Concello. Nos referimos a estas inauguracións que se ven facendo últimamente, que cando se inauguran obras do Concello onde se instalan tobogáns e despois se pasan unhas facturas desmedidas. Tamén nos referimos á festa do Concello, completamente como a festa de fin de ano, que como a factura que rondaba os 30.000 euros, viaxes pois ton e son de alcaldía e concelleiros a Madrid e outros lugares, que ao final non repercuten prácticamente pois na vida municipal, e todo isto pois suma dentro do noso costo municipal. Na situación na que estamos, pois sí que o deixa moi tocado. Un exemplo disso, pois, ainda que un irrisorio dentro do que é o orzamento municipal, pero sí que é unha mostra do que se vai gastando en maneira excesiva, por exemplo, o que pasou cando o Concello contratou a pancarta para mobilizarnos ante a paralización das obras da autovía. A pancarta do Concello costou nada máis e nada menos que 850 euros. O noso partido contratou a elaboración de outra pancarta e simplemente nos costou 50 euros. A iso nos referimos, que cando o Concello teña que comprar ou acudir
pois, a realizar algún tipo de gasto que o faga de maneira medida, é dicir, que pida presupostos e que intenta reducir o gasto no máximo posible. Rematou? Sí, rematou. Pois agora vou contestar. O primeiro é que se informe, porque a pancarta que costou 850 euros é que se colocou no puente da autovía. Que eu sepa, vostedes non tiñan unha pancarta dese tamaño. Tiñan unha pancarta bastante pequena como a que tiña o Concello de Mos. Unha pancarta que levábamos en uns cuantos. Repítolle, a pancarta dos 850 euros era a que estaba no puente da autovía. Todos saben o que medía, verdad? Evidentemente ten que costar moito máis que a de Gañamos, porque era 4 ou 5 veces máis grande, e aquí tampouco nadie regala nada. Entonces, se vostede quere vir aquí a facer un mitin político dos gastos do Concello, non minta. Siguiente, a alcaldesa, os viaxes que fixo a Madrid o Ministerio de Fomento, tivo un billete de avión bastante razonable, todos en un precio do máis normal. Nunca pasei neste Concello unha factura de taxi, nunca. A última factura que vostede debe ser a que veio pois, con un precio un pouco máis alto do normal de un viaxe a Madrid foi da secretaria e do arquitecto municipal ao Instituto Geográfico Nacional que nos atenderon de un día para outro. E, por lo tanto, hubo que asumir o precio que había que asumir. E, por lo tanto, se vostede cree que ir ao Instituto Geográfico Nacional cando hai uns plenos me veo aquí a reclamar o tema do límite con Vigo, oiga, póñase un pouco en orden. Que quere que fagamos as cousas ou que non. E, por lo tanto, eu agradezco a persona responsable deste instituto que nos atendese pois antes do que pensábamos, porque lle aparecera un hueco na axenda, pero como comprenderá, nin Ramón Vega nin Ángeles van a pagar a factura do seu bolsillo. Eso é xestión, comprende? E non foi a alcaldesa, sei que lle encanta decir os viaxes do goberno. Viaxes non facemos ningún, porque ni siquiera cobramos os kilómetros do noso vehículo, que si outros nos cobran. Nos non cobramos nin os que temos dedicación nin os que non as temos. E se non pregúntele aos concelleiros que non tiñan dedicación exclusiva canto gastan de gasóleo o mes de recorrer o Concello. Pregúntele a Camilo. Así que leccións nos vai a dar as xustas. E cando poñan nas redes sociales o vídeo do pleno, poñan o vídeo da alcaldesa tamén. Non poñan só o vídeo vosso. E outra cuestión máis que lle vou a decir. O tobogán non lle costou nada ao Concello. E sei que foi unha idea extraordinaria. E vai haber máis tobogáns. Outros poñen pianos na calle. A mí me gusta máis facer cousas que participe a veciñanza. Alguna pregunta máis? Sí. Nunha comisión informativa nunha de contas na comisión informativa de educación se nos dixo que no edificio de Vías e Obras que se iba a revestir inicialmente iba a ser totalmente de pedra, despois que por elevado custe se iba a revestir o que era a mitade máis ou menos. Na comisión informativa de educación, sí, estaba... de emprego. Estaba... Se nos dixo que se iba a revestir o edificio na súa, en principio, na totalidade de pedra, despois que se iba a debido ao elevado coste que se iba a revestir na súa mitade, e ao final, pois, o parecer non se revestiu absolutamente nada de pedra, e tamén polo que vimos, o tellado, pois, conta, pois tamén está no tellado, pero conta con unha simple uralita. O que queríamos saber era a partida que estaba destinada a revestir o edificio de Vías e Obras de pedra, finalmente, por que non se fixo e a que se destinou. Vale. Sí, en relación ao transporte municipal que está concesionado a empresa LAR, foi concedido en outubro de 2016 e a pesar de transcurrir máis dun ano ainda non se volveu a sacar a concesión. Queremos preguntar cando pensan sacar de novo a concesión deste transporte municipal. Pois xa vai sendo hora porque xa levamos casi 2 anos. En relación a Nave Fuller, queremos saber como está a situación destas instalacións municipales que foron subvencionadas. Queremos saber se a empresa xa ocupou as instalacións, se esta empresa xa finalmente se subrogou nas condicións establecidas no contrato inicial. Pois a secretaria que lle paga un informe toda esa situación de Fuller. Como vemos que acaba de facer ahora, que
nos dá largas en canto a información que lle solicitamos, moitas ocasiones non nos la facilita ou simplemente, pois iso, nos retrasan en entregada, e moitas destas veces a información que solicitamos é de documentación que xa está realizada, e o que queremos advertir ao Concello é que non vamos a esperar máis, é dicir, daquela documentación que solicitamos, que estamos pendientes de recibir e que se corresponden con informes que xa están feitos, non que haya que facer, en canto non se entreguen en debido tempo, pois tomaremos as accións legais. O que teñen que facer, ir ao xulgado. Máis cousas? Bo día. Bo día. Quería preguntar que estou responsablemente ligado contra incendios do Concello, que está funcionando agora mesmo durante un mes e medio no Concello, si se están facilitando todo o material necesario para poder desempeñar os seus traballos. Todo o fruto de reunión jueves, todo o material que necesiten, só teñen que pedir. Todo pois... As preguntas son a alcaldesa, Cándido, ou a contestaré a non ser que decidamos o contrario. Siga. Ustedes simplemente se está facilitando todo o material que necesitan, tanto individual como colectivo, para poder desempeñar o traballo que están facilitando. Sí, sí. Bueno, si sabemos, conocido por todos, que o vehículo que estamos utilizando é un vehículo que non está adaptado, o estado que está é bastante lamentable. O ano pasado tratamos esta cuestión tamén aquí no pleno. Este ano o vehículo sigue sendo o mesmo, o vehículo ahora mesmo ten o que son os vidros un deles partidos, o coche mesmo está buratado o chan, os asientos non entendo que tamén está mesmo no xasemiento dos transportadores, que dicir que ve que xa o vehículo é unha ferramenta máis de traballo e o vehículo non está preparado para poder que esa brigada faga o seu traballo. O Parque de Residencias de Mos, que non ten ningún concello de 15.000 habitantes, ten os medios, tanto de vehículos como de material, como instalacións necesarios para poñer en marcha un tipo de emergencias, non solamente no verán, sino que en todo o ano. Máis cuestións. Nada, simplemente rogaría, te pido ao goberno que intenten, porque no medio do posible, intentar quitar ese vehículo en circulación, porque realmente ese vehículo creo que é unha vergoña para o noso Concello que a nosa brigada, que tan multibendice se está funcionando todo o ano, sáquese ese vehículo a rúa. Máis preguntas. Bueno, fai no mes de xullo se publicou por unha resolución unha factura para abonar a gas natural. É certo que si esa factura había unha compensación por parte da empresa, pero o que quería preguntar é que este abono, esta factura que se abonou era do 2017. Como se pode abonar a factura do 2017 con este retraso de cando realmente a ampliación estaba xa feita, aprobada, e aquí hai unha parte importante de que se pagou a esta empresa. Cal é a xestión que está facendo este goberno para empezar unha factura durante un ano? Xa le contestarei cando este a interventora e a tesoreira. Vale. Julia, non, fale a mí. Señora Presidenta, este pleno aprobou o plan xeral de ordenación municipal fai un ano. Certo ou non é certo? Continúe. Eu lle quería preguntar como ahora o goberno lle vai explicar aos veciños que lle vai facer unha explicación forzosa dos seus montes. Explíquenos que... Alguna pregunta máis? Sí, quero que nos explique como vai explicar vostede. Despois dunha... Xa me preguntou, estou dicindo, vostede me preguntou se eu iba a facer unha expropiación forzosa. Mire, Roberto, política aquí barata non lle vou a aceptar. Mentiroso, vostede é un mentiroso, porque aquí non vamos a facer ninguna expropiación forzosa. E dese asunto falaremos cando corresponda. Máis preguntas? Nada, teño máis preguntas, grazas. Aurora? Sí, bo día. Eu quería recordar que no pleno de setembro de 2016 vai facer 2 anos, aprobamos unha moción nosa para retirar o glifosato das dependencias municipais. Quero saber que o día de hoxe siguen habendo envases con glifosato nas dependencias porque non o quitaron
están usándolo, que fixeron usarlo despois, cando nos prometeron que iban a eliminarlo, porque non o levaron a punto limpio. Máis preguntas? Non hai máis preguntas. Gracias, Patricia. Ia preguntar polo saneamento de Tamega, se xa empezaron. Mucho saneamento. Empezamos por estuvo a empresa de vacaciones. Por fin. E despois, estou mirando que están facendo alguna obra no colexo de Aquil, que se está... Sí, no colegio de Latín se están cambiando todas as teitas. de todos. En principio casi todos. Gracias. Silvia. Quería insistir en que se ponen caminos donde hablamos dos árboles siguen ocupando un lado público. Es bueno, eso comenté ahí con meses, siguen en los mismos caminos. Están limpiando a luz, pero hai muitísimo por lá. Gracias, Miguel. Eu solicitaba que se limpara o paseo do Río Louro, últimamente ando moito por ali. Está sin limpiar? Está aí, parece que está metido sempre o camiño. Canto tempo hai que non foron, Carlos? Non en todos lados, vale, pero en sitios sí que se Está todo. limpiando, la última vez limpiarían para 15 días, así, pasa que iso... Sí. Yo igual quitaron Pero pasa que aquí o problema que hai, perdona, o problema que hai é que os de Confederación non deixan limpiar nin o río, nin a tal, pero non ten que limpiar só o trociño, e iso non estretense. Bueno, eu tamén como quedar por la semana indo de todos os días, bueno, hai sitios en que se están metiendo tamén, pero hai un metro por cada lado, un pouco quita. Gracias, Emilio. Sí. Bueno, en principio, decir, vamos a ver, o nudo do Costilleta, esas obras que van, creo que demasiado ralentizadas, a ver se non van a chegar para a inauguración. Hai zonas, sí, eu dixo aquela, sigo non tendo o tema, entonces eu creo que hai zonas que están totalmente determinadas, son un punto peligroso para todos, para coches, peóns e de todo. Entonces, as zonas que van estando casi terminadas podían estar moito máis adecentadas. Temos dous pasos de cebra aí, según se sale de Porriño hacia Tui e según se sale da autovía de Tui para Porriño, que están prácticamente borrados. Menos mal que agora o de Porriño hacia Tui está iluminado, pero o de Tui hacia Porriño nin está iluminado e a señal está para os peóns, non está para os coches. Entonces, estamos tendo moita suerte, pero non diremos tanto da suerte que nos vai a fallar. E iso podía estar xa moito mellor adecentado para non haber tanto perigo. Porque as obras están moi avanzadas en sitios, coño, pois vale, para que temos unhas líneas que xa sobran, unhas proteccións desas plásticas que a veces están na carretera, xa pouco sitio hai, ainda están esas proteccións abaixo. Mira unha cousa, se non está pintado os pasos que hai dulces en as rutas, se cuidado porque non asfaltaba, non? Entonces, antes de todo asfaltaba era acabar as obras. E para pintar, se ve, meteu asfaltado todo. O sea, pero que, según sones de Tuia, podelo comprobar, o civil, a señal está girada pos peóns, non está pos coches, en como hai un paso de peóns. Entonces, non se mira, hai pouca luz, cando pasei facía falta luz ainda. Aquela zona, a outra hora sí está iluminada, pero esa non está prácticamente sin iluminación ninguna, non pintado, non se mira, a señal está girada. Entonces, ali como é unha zona moi complicada porque vas pendiente dos coches, dos peóns e de todo. Entonces, é moi fácil que un atropello. Si contestaron algo a reclamacións de os nudos de enlace A55 e A52? Nada. Non contestaron nada. Pois teñenas moi ben, podemos casi facer un monumento porque as teñen perfectas. Siguen sin recoller, a empresa que fai limpieza na Nacional 550 sigue facendo un traballo ejemplar. Deixa as cunetas totalmente construídas, pero totalmente. Non é que limpie mal, é que non lle toca. Entonces, igual que aquí tamén insistimos en que cando hacemos as limpiezas polos camiños que queden recollido,
pois depende yo de exigir, porque, bueno, a carretera nacional é carretera nacional, pero provoca problemas aos veciños, que están as cunetas a todo. Eu mismo, que lido con unha, ahora non a limpio, cansei de limpiar, ahora non, me dá igual, que a agua chegue a onde queira, eso non pode ser. Vamos a pasar un informe, Luis, a la vacación a carreteras a Pontevedra. Sí, porque últimamente están facendo desastroso. Nada, de momento nada. Gracias, Pablo. Eu quería decir, a recollida de basura, a recollida do lixo, por la zona pequena os pais con que tempo os pais, porque realmente hai algunhas zonas concretas que a basura eu xa por 2 veces na zona do centro recto, realmente había moitísima masificación de basura, pero moitísima. Non sei se a mellor é problema de recollida, se a mellor é problema de ter máis contenedores. Sí, quizá realmente faca falta un contenedor máis grande. Dentro reto, claro, así. Cuesta ir máis contenedores? Sí, por cariño. Gracias. Muy ben, pois levantamos a sesión. Bos días.